Velle, unha tranquila parroquia de Ourense, foi o escenario dunha traxedia que marcou para sempre a vida de dúas familias. Na fría madrugada do 19 de febreiro de 2021, a escuridade foi testemuña dun crime brutal que arrebatou a vida e os soños dunha moza parella. Ana, de 22 anos, e Álvaro, de 26, comezaban unha vida xuntos. Convivían dende había uns meses e, cheos de ilusión, reformaban a súa casa en Abatundeira. Aquela noite estiveron montando un moble, construindo un futuro que nunca chegarían a compartir. No medio da noite, uns golpes na porta romperon o silencio. Era Diego, primo e veciño de Álvaro. Ao abrir, a confianza converteuse en terror. «Vouvos matar», berrou, e sen mediar palabra, apuñalou a Álvaro repetidamente. Ana, ao velo, suplicou: «Déixao, xa está morto». Pero Diego, lonxe de deterse, atacouna a ela con saña, asestándolle 17 puñaladas mortais. Álvaro, malferido, logrou arrastrarse ata o teléfono e chamar ao seu pai. Diego toleou, acoitelounos, díxolle. Nun último esforzo, escribiu o nome do seu agresor no chan co seu propio sangue. Sobreviviu de milagre, tras 13 días en coma e 70 no hospital. Pero a súa vida, e a da familia de Ana, quedou rota para sempre. O xuízo, celebrado en novembro de 2024, revelou que Diego padecía esquizofrenia paranoide. A pesar diso, o xurado popular considerouno culpable de asasinato con aleivosía. Foi condenado a 22 anos e medio de prisión, unha sentenza confirmada posteriormente polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O crime de Velle é a historia dunha noite de horror que truncou un proxecto de vida e deixou unha ferida imborrable en dúas familias. Unha traxedia que nos lembra a fraxilidade da vida e a escuridade que, ás veces, agóchase onde menos se espera.